O Benega de Noia reclamou pintado de pasos de peóns en Orro e Boa. Os veciños da zona aseguran que levan máis de dez anos solicitando este servizo. O Benega presentou unha nova iniciativa para requerir a xunta a instalación de pasos de peóns en Orro e Boa. A demanda foi apoiada por unanimidade pola Corporación Municipal. Porén, o BNG xa anunciou que insistirá no Parlamento para a consecución destes elementos de seguridade. Segundo lembran os nacionalistas, mal e a aprobación da corporación requirese do beneplácito da Administración Galega, a queño compete a xestión da estrada AC-550. O, o, paso de peóns foi prometido para finais de febreiro deste ano, Mas agora semella que, que a xunta pide unha, unha medida máis, non que é pois adecuar eh as beiras rúas para mellorar a accesibilidade. Nós estamos a favor de que o paso de peón sexa o máis accesible posible. Eh, estamos a favor de que se incrementen as medidas de seguridade, que haxa unha boa sinalización de todos os xeitos, vertical, horizontal, luminosa. Estamos a favor de todas aquelas medidas para que o paso de peón sexa o máis seguro posible. Pero o que si pedimos é que se está achegando unha vez máis a época do verán, cada vez que o verán se achega máis o tránsito de vehículos nesta zona é superior e, polo tanto, pois cremos que son as medidas que se verdadeiramente houbera unha intención real por parte do Concello, por parte da Xunta, se poderían realizar en dous, tres, 4 días e se podería contar con este paso de peóns. Con respecto ao caso de Boa Xunta, sinalou que non é treito urbano e non dispón de beiras rúas en ambas marxes e que ademais a iluminación non é suficiente, desde a sede nacionalista instan a xunta a levar a cabo as actuacións pertinentes para poder executar as obras. Pois é a mesma, creemos que debería de ser quen tomase medidas para mellorar esa iluminación e crear as condicións para que de cara a un futuro próximo pois se podan colocar ese, ese paso de peóns tanto o orro, como que xa está aceptado como de boa xenerando pois esas características para que poida ser colocado. Son varios os veciños afectados da zona que aseguran que é un tramo complicado en o que o tráfico é moi elevado, o que provoca dificultade para cruzar a rúa e levano demandando máis de 10 anos. Xa se lle comentou e dixo que había que deixar para as sillas de rodas e, e aquela, para acceso a aquela. Nada, non deixaron nada. E aquí fai nos falta por culpa de que al a aldea está arriba. Os rapaces da escuela teñen que cruzar a carretera é, é o que pasa. A ver se, si, se si o ayuntamiento se move, porque o, o que falta é o ayuntamiento. En Ro, gran parte da poboación é xente maior, o que dificulta aínda máis a necesidade de cruzar a vía poñendo en perigo a súa integridade física. A maioría son xente maior que van a coller o autobús pois, para ir ao mercado e collen aquí para cruzar vense negros porque son xente que non ten un rapaz ainda corre, pero unha persona maior non pode. Entón, é un peligro para traer os nenos aquí á parada, os nenos non poden cruzar solos, sempre hai que vir con eles, porque non hai por donde, e a xente maior, pois, ten o máis negro ainda. Vimos levando isto, reivindicando moito tempo, que sí, que sí, ao final, estamos ainda sin el. Ou ser unha reta, os coches van a moita velocidade, e cando queres cruzar, xa tes encima. Entón, a ver, Ainda que o paso de peatóns moitas veces pois non nos respetamos, pero bueno, sempre che dá lugar a camoderes un pouquiño e aquí van moi rápidos. Desde o Grupo Municipal do Benegá agardan que o acordo plenario alcanzado sirva para que se proceda a colocación do paso de peóns aceptado pola xunta en orro con maior brevidade posible que se realicen as xestións necesarias de modo bilateral para posibilitar que a zona de boa tamén se poida cumprir coas condicións de iluminación e de adecuación das beiras rúas.